Xa estamos todos, son as 8, vamos comezar o pleno. Boas tardes a todas e a todos. Antes de comezar, como de alguma maneira hai mellor ter medios visuales para tamén o secretario anterior, que tamén a secretaria nova, pois prefieren que se ter os medios audiovisuales para poder facer as actas e por ver as intervencións, pois vamos facer unha prueba e gravalo pleno. Está aí unha chica encargada de gravalo, entón, pois, despois, se nos gusta a todos, pois podemos continuar a gravar os plenos e poñelos, colgalos nas redes para que a xente poda ver o pleno da Corporación Municipal. Entón, pois, isto vai ao modo de proba e despois, se nos convence a todos, pois seguiremos gravando os plenos da Corporación Municipal no futuro. Dito isto, primeiramente darlle a benvida a Clara, a nova secretaria, que tomou posesión hai uns días. Entón, pois, bueno, de momento, pois vai ser a nosa secretaria. Esperemos que sea por moito tempo e que sea benvida a esta casa, que xa estuvo facendo as súas prácticas, pero, bueno, que sea benvida a esta casa. Outra cuestión, con respecto ao tema do pleno, aos futuros plenos, e é con referente ás intervencións do público ao acabar o pleno. Desde que estou de alcalde, pois sempre permitín que se fixeran preguntas ao acabar o pleno, e vou seguir permitindo, pero, bueno, nos últimos dous plenos, pois houbo non preguntas, senón insultos e algunhas intervencións que non son moi adecuadas para a boa relación entre os veciños. Entón, desde logo, se se volven a repetir, pois terei que prohibir as intervencións do público no pleno. Entón, pois, se algunha persona quere que lle conteste, pois terá que dirixirse a esta alcaldía por escrito antes do pleno e contestarei a súa pregunta no pleno. Dito isto, comezamos xa o que é o pleno. Empezamos entonces co primeiro punto, que sería a aprobación se procede das actas das sesións anteriores, que son as celebradas o día 3 e o 23 de outubro. O 3 é a sesión ordinaria e o 23 é a sesión que se aprobaron as mesas. Hai algunha cousa sobre o día do 3? Sí, nós queríamos unha pequena aclaración, porque naquel pleno fono aquí tamén, dice, o alcalde reitera o alcalde que tamén hai, cando estábamos discutindo a moción do cambio de horario na plaza, enseñáronse que había 200 firmas que apoyaban que non se aparcaran na plaza na calle de Mazairos. Nos estuvemos a intentar localizadas e non as encontramos. Pois queríamos que nos aclaran a ver se esas 200 firmas existen ou non existen. A ver, aquí estamos debatindo, non debatindo, aprobando a acta. Entonces na acta reflejouse eso. Tú, se queres pedir esas firmas, podes pedilas, como por suposto, non sei se se poden dar, porque eso é un escrito presentado por unha serie de veciños e veciñas de Viana do Bolo a título personal. Entón, pois, bueno, non sei se ese documento habría que mirar se ten posibilidades ou non de poder acceder ou sacar copia delas. Ese tema, desde logo, é unha cuestión que non ten nada que ver ca acta, porque na acta, desde logo, o que se expresou, que recolleu o secretario, é o que hai que estar de acordo ou non co que expresou o secretario na acta, se hai que invadir algunha cousa ou quitar o que está expresado e recollido pola acta do secretario, non debatir se nos gusta máis ou non o que se debatiu. Entón, se hai algunha cousa sobre a acta, bien, e se non, pois, pasamos. Hai algunha cousa? Sobre a acta do día 23, sí que hai que mirar un pequeno, un problema, que é que sí que recolleu o secretario que asistira na do 23, que foi a acta relacionada
a elección de mesas, entonces, por un erro, o secretario recolleu que Natalia Esteves Guerra asistira a ese pleno, e non asistiu, porque excusou a súa ausencia, entón habría que cambiar esa cuestión. Non teño algunha cousa máis? Pois entonces procedemos a votar as actas. Votos a favor da aprobación das actas. 4 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 7 abstencións. Das actas do día 23 e 3 e 23. Seguinte punto na orden do día é dar conta das resolucións da alcaldía desde o número 431 hasta o da presente convocatoria. Están as resolucións da alcaldía, estiveron á disposición de todos os concelleiros, están no expediente municipal. Terceiro punto, dar conta da resolución da alcaldía número 2019-0483 sobre actuacións de emerxencia na estrada de San Agustín. Isto é unha resolución que se tramitou a instancia desta alcaldía sobre a estrada de San Agustín e, bueno, isto tramitouse, empezouse o trámite o 28 de outubro, o día 3 de outubro, xa recordades vos que houve un pleno no que se acordaron, aprobaronse por unanimidade dúas mocións nas que se aceptaban as condicións das que poñía a Diputación de Ourense para aprobar o convenio de arranxo da estrada de San Agustín entre o Concello de Viana do Bolo, a Endesa e a Diputación, e a propia Diputación Provincial de Ourense. Pois, bueno, de pasado ese, xa digo, foi o día 3 de outubro, pois deixamos pasar un tempo prudencial e, bueno, vendo que non había ningún tipo de comunicación con esta alcaldía, con este concello para firmar ese convenio que estaba xa acordado polo pleno por unanimidade, e aparte que tamén un dos puntos que se aprobou nese pleno por unanimidade era pedir de forma urxente á Diputación de Ourense que convocara o Concello de Viana do Bolo e a Endesa para firmar este convenio. Pois, bueno, a partir de aí, como non se daban señales de vida sobre este tema, pois o Concello de Viana do Bolo o que fizo, esta alcaldía o que fizo foi facer unha providencia para vir de dar unha solución, non unha solución, senón de arranxar de alguna maneira o que é o máis grave, que son os desperfectos, poder pasar este inverno por esta vía, que é tan importante para a veciñanza de Viana. Entón, pois, hai no expediente figuran informes da Policía Local, figuran informes de Secretaría de Intervención, figuran informes de técnicos, entón, pois, bueno, desde logo, o que fizo o Concello, ventes tanto que logo non se chega a ese firma dese convenio, se arranxa a carretera, porque desde que se firma o convenio hai que facer o proxecto, hai que contratar as obras, etc. Entón, bueno, isto vai demasiado lento para o noso gusto. Entón, fixemos ese informe, fizose un informe por parte da Secretaría no que en función das consideracións xurídicas e fundamentalmente debido a mala conservación e mantemento da estrada e tamén por razóns de urxencia, o que dixo a alcaldía, a Secretaría de Intervención é que tiñamos que actuar debido á peligrosidade que tiña esa vía, debido tamén a situacións graves de seguridade viaria que se dan do tránsito, de especial risco tamén como o transporte escolar, todos os veciñas e veciños que pasan, a mina, etc. Entón, bueno, pois nos abrimos un expediente e ese expediente, pois, para bachear de forma urxente, xa digo, todo o que son o mantemento desta estrada. Entón, eso foi remitido a Endesa. Despois de facer todo ese expediente foi remitido a Endesa. Ese expediente tamén se contratou unha empresa en 43.560 euros. Entón, bueno, despois de que Endesa non
fizo ningún tipo de aclaración ni despois da notificación nos días que lles demos non alegou absolutamente nada, pois por vía subsidiaria o Concello de Viana do Bolo vai proceder con fondos propios a arranxar esa vía, vai non arranxala, xa digo, non é un arranxo, senón que é un tapar os baches para que se poda pasar, entre tanto que non se arranxa adecuadamente co convenio. Non estamos falando de con 43.560 euros, sabemos fijo, sabemos todos que conocemos esa vía, que non se pode deixar nunhas condicións perfectas, senón que estamos tratando de que as veciñas e os veciños podan pasar sin ter que reventar as rodas, como pasaba en algúns casos. Entón, eso é o que se pretendeu facer con este expediente, e tamén, por lo menos, que este inverno se poda pasar pola vía, que había xa os riscos de que non se pudera pasar en determinados tramos. Entón, xa digo, é unha cuestión que tomamos debido a esa dilación dese acuerdo, non por cousas achacables ao Concello de Viana do Bolo, porque, desde logo, desde o 4 de outubro que se aprobou, ainda non se nos comunicou absolutamente nada para ninguna reunión a esta alcaldía para firmar ningún tipo de convenio. Entonces xa van dous meses prácticamente, entón, pois, bueno, estamos á espera, como non pode ser de outra maneira. Seguinte punto na orden do día é dar conta da sentencia 00282 do ano 2019 do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que desestima o recurso de apelación 7079-2019 interposto por Viacua Gestión Integral de Aguas de Galicia contra a sentencia recaída nos autos do recurso contencioso administrativo número 334/2015. A ver, esta sentencia é unha sentencia favorable ao Concello de Viana do Bolo, do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, non contencioso que había de Viacua, que eses contenciosos foron acordados por unanimidade nesta corporación de personarnos polo ano máis ou menos 16, non acordo a cifra, a data exacta. Entón, bueno, pois este salira favorable ao Concello de Viana en primeira instancia, e despois recurriu Viacua, saliu favorable ao Concello de Viana do Bolo en segunda instancia, que é no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Con esta sentencia, o Concello de Viana, xa digo, afórrase 163.856 euros. Afórrase de pagar, non que ellos paguen ao Concello, é como malinterpretou, se cuada ou pode chegar a malinterpretar. O Concello de Viana non é que lle paguen nada, é que aforra de pagar, porque é o que lle reclamaba Viana. Entón, xa digo, é unha boa noticia para o Concello de Viana, porque, bueno, de non ter que pagar nada, de ter que pagar eso, a non pagar nada, pois é unha boa distancia. Entón, xa digo, é unha boa noticia, é unha boa nova para o Concello de Viana. Pasamos ao seguinte punto, que é a aprobación da actualización conforme ao IPC das tarifas do Servicio de Suministro e Depuración das Augas para o exercicio 2020. Esta proposta que trae a alcaldía... Podemos facer unha pregunta? Podemos interrumpir? Sí, vamos a ir. Non sei o que eu... ¿Dónde está o foco? Votamos de menos o cuadro do rei. Sí. Ya bandera de España. O cuadro sacouse para un... Non sei se está escutáis. Pois poñelo, se pode poñelo. É que é obligatorio. Máis que nada porque sale no vídeo. Non hai problema ningún. Quitouse no último, cando foi a inauguración como outro día, pois non hai problema de ningún tipo. Non se quitou con ninguna intención de nada. Non interpreten mal. Se queren poñelo, poñémolo, non hai problema. É que é obligatorio, bueno, vale, pero nadie está discutindo que non sea obligatorio. Eu estou discutindo. Eu non dixen, non estou discutindo nada disso. Se queren discutilo, discutimos outras cousas, pero quer decir que eso nadie está dicindo que non se poña ao cuadro, Se non hai ningún problema, se quita, ponse. Vale, por eso, pero quitouse porque nun acto que non tiña nada que ver de política, pois considerouse, ou as persoas que fixeron ese acto consideraron que se debía quitar, e quitouse, xa está. Vale, despois poñes. E a bandera? Pois a bandera tamén se quitou nese momento. Pois estará aí. Non sei se está alguén para que traia. Poñer a bandera. Se queréis poñer alguma máis tamén, non hai problema. Non hai problema ningún. Que sabe algo no vídeo, se non vai Non pasa nada. Non, se non pasa nada, que non estou dicindo que pase.
Eu non estou dicindo que pase. Non está no Mariano. Hasta el fondo, Mariano, hasta la cocina. Hasta la cocina. Ali, pone. Pon aí a bandeira. Algo máis? Ten que está todo do pleno. Está todo. Por ahora, Vale, perfecto, vale. Podemos seguir. Vale. ahora sí. Bueno, o quinto punto da orde do día é a aprobación da actualización conforme ao IPC das tarifas do Servicio de Suministro e Depuración de Augas para o exercicio 2020. Según o contrato que figura da concesión de augas a Viacua, na cláusula 28ª figura que hai que revisar os precios según o IPC todos os anos. Entonces reclamou Viacua pois esa actualización de precios. Entón, pois, según o IPC do ano 2019, pois para o ano 2020 subiría o 0,1% os precios da auga en Viana. En Viana, nos sitios no que leva Viacua. Algúnha cousa sobre este tema? No, é legal. Pois hai que votar. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Sexto punto, declaración de caducidade do procedimento de resolución do contrato de concesión de servicios por incumprimentos varios a Viacua, gestión integral de Aguas de Galicia e ordenación do arquivo das actuacións. A proposta de resolución é declarar a caducidade do procedimento que acabo de ler, de resolución do contrato de concesión de servicios de incumprimentos varios a Viacua, gestión integral de aguas por incumprimentos varios. Esta resolución e esta proposta debido a un informe que hai do Consello Consultivo de Galicia que, considera de que están estes procedimentos que están, que hai que arquivalos. Entón, a proposta é de arquivalos. Algúnha cousa sobre este tema? Entonces, votos a favor? Apróbase por unanimidade. Sétimo punto, moción de Vía Galega presentada polo Grupo Municipal do Benega. Dou a palabra a portavoz do Benega. No poema Pravana, a nosa poeta Rosalía de Castro plasmou con especial sensibilidade o drama da migración. Un drama non só personal, senón tamén social e nacional. A migración provoca desarraigamento, familias rotas e conduce tamén a desertización económica e a perda de horizonte de futuro dun país. 156 anos despois da publicación de Cantares Galegos, este drama dista moito de ser unha triste lembranza do noso pasado. Segundo datos do Instituto Galego de Estadística, nos últimos 10 anos, do 2008 ao 2017, emigraron de Galicia 216.413 persoas, con idades comprendidas entre os 16 e os 54 anos, idades nas que se concentran a maior parte das persoas demandantes de emprego. Nese período, 79.529 persoas con idades comprendidas entre os 16 e 29 anos abandonaron o noso país. Mozas e mozos que, ante a falta de perspectivas de realización persoal e laboral, tiveron que coller a maleta para se gañar a vida fora. Unha sangría para unha sociedade que criou e formou unha xeración para que o seu coñecemento e o seu traballo contribuíu ao progreso de outras sociedades, en vez de reverter no noso país. A migración mesmo está a poñer en peligro a propia viabilidade de Galicia. O impacto da migración é evidente no noso debalo demográfico e no envellentamento da poboación. A poboación activa de Galicia, as persoas entre 16 e 65 anos, representa menos da mitade da poboación total. Na época na que Rosalía escribiu para Habana, a poboación de Galicia representaba 11,5% da poboación total do Estado español e a súa densidade de poboación duplicaba a media estatal. En 1900 a porcentaxe descendera ao 10,64. En 1950 situábase no 9,26. E no 2018 era só do 5,74. É dicir, o peso relativo da poboación de Galicia no Estado español redúcese a metade e en 2018 a nosa densidade de poboación situouse por primeira vez por debaixo da media.
do Estado español. Algúns xa denominan esta realidade a Galiza minguante, e non lle poñemos remedio esta sangría poblacional, significará a morte a medio prazo de Galicia como ente colectivo. A condición periférica e subordinada da nosa economía, a destrucción de parte importante da nosa base productiva, a precariedade no emprego e a ausencia de políticas ambiciosas de igualdade e fomento da conciliación están na base do debalo demográfico do país e o aumento de migración. Por todo o devandito pleno do Concello adopta a votar os seguintes acordos: dirixirse ao Parlamento de Galicia para que tome en consideración a emigración como un drama social e nacional, conciba este problema como unha emerxencia nacional e otorgue prioridade ás políticas que ataquen as súas causas, instando a Xunta de Galicia a impulsar políticas que aseguren o dereito a un traballo digno na terra e creen as condicións para favorecer o retorno das persoas emigradas. Instar ao Parlamento de Galicia a constituir no seu seo unha ponencia sobre a migración galega, co xecto de que, no plazo máximo de 5 meses, estude e propoña as medidas políticas necesarias para rematar con este drama que ao longo da historia actualmente golpea o pobo galego. Deben ser eixos destas políticas a defensa da base productiva do país e dunha economía autocentrada que movilice os enormes recursos do país para xerar emprego e riqueza en Galiza. A creación de emprego digno e de calidade, o desenvolvemento de políticas sociais que aseguren a igualdade e favorezan a conciliación da vida laboral e familiar. O compromiso desde o goberno municipal con políticas que promovan e lle dean forza aos sectores estratégicos e ao tecido industrial de Galicia, nomeadamente o grogandeiro, forestal, marítimo, pesqueiro, enerxético e das TIC. Algúnha cousa sobre a moción? Andrés? O grupo minoritario me parece que ten a primeira palabra. Neste caso. Nada. Nos o único que decimos é que eso estáse prácticamente todo a faer, entonces nos vámonos a abster. Bueno, pois pasamos a votar a moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por 7 votos a favor e 4 abstencións. Seguinte punto na orde do día, mocións, rogos e preguntas. Algúnha moción? Nós temos unha moción extraordinaria. Diga sobre que é, porque hai que votar a urxencia. É sobre evitar que desmantelen o servicio paritorio do Hospital Comarcal de Verín. Vale, votamos a urxencia. Votos a favor da urxencia? Pasa a debatir. Vale, o Grupo Socialista solicita ao resto dos grupos políticos o apoio das iniciativas que se están levando a cabo para evitar o cierre e desmantelamento do servicio paritorio do Hospital Comarcal de Verín. Nada, non vamos a poder máis nada, é un apoio a eles, bueno, a eles ya nos mismos que nos interesa. Nós estamos de acordo con esa moción, estamos de acordo en que non se desmantele nin o servicio paritorio, nin o servicio de pediatría, que se está tamén a desmantelar. Entón, pois, bueno, desde logo nos parece moi grave que se desmantele ese servicio, porque dan que unha parte importante do noso Concello vai ao Barco, pero hai outra parte que tamén vai a Verín. Entón, pois, bueno, somos afectados tamén neste caso. Entón, desde logo, pois, estamos de acordo con esa moción. Non temos máis nada que decir que estamos de acordo. E apoiamos incluso a manifestación ou a concentración que se vai facer o sábado día 30 sobre ese tema. E incluso pedimos á poboación en xeral que tamén asista, porque ao fin de cuentas é defender os intereses de todas e todos os veciños lidianos. Sí, nos estamos tamén de acordo. Bueno, pues entonces pasamos á votación. Ou alguna cousa máis? Non, nada máis. Votamos, votos a favor? Apróbase por unanimidade. Algún rogo? Sí, no, sí. Si me permite, Sí. Ahora que se cumplen los 50 años de la fiesta de la Androlla, el Grupo Socialista considera que se debe tener una muestra de gratitud y reconocimiento a aquel grupo de vianeses que tuvieron la idea de organizar aquella primera fiesta o comida de la Androlla. Algunos, por desgracia, ya han fallecido, pero sus familiares más cercanos siguen viviendo en Viana
otros todavía viven pero están lejos de nuestra villa y alguno de ellos sigue residiendo en Viana. Nos gustaría que se les homenajeara y recordara el Domingo Gordo de este próximo carnaval como se merece. A los fallecidos a través de sus familias, a los que están lejos invitarlos a venir ese día y conjuntamente a los que residen en Viana agasajarlos a todos con algún regalo o recuerdo de ese día. Vale. Tomamos nota. Algún rogo máis? Sí, vamos a ver, por lo que me dicen os veciños, a carretera de que ten moitas follas, a que vai do Castro a Pixeiros, se a podían limpiar. A carretera? Sí, o camiño, que vai, bueno, pero non sei, Sí, pero pista sí, falta. dice que sí, que casi hubo un accidente ou non sei que, e se podía un robo, Vale, pois miramos, non... como mellor hai outros Pero sitios. folla, chover, se Esta sabes. que sale ali do Andarnite, non? Que vaya Vale, pois miramos se hai que... Tuveremos susto. Se hai que levar o camión motobomba para darlle un mangarazo para que salgan as follas, pois bueno, miramos a ver logo a situación na que está. Bueno, postos de folla, os xardíns tamén están imposibles. Hai cantidad de folla, a xente pasa ao cementerio e vai haber un problema, porque se resbala. A ver, os xardíns nos temos aí, está contratado, o tema da limpieza viaria está contratado ca Diputación, hai tres traballadores que fan a limpieza viaria que barren, entón, pois, un que está aí encargado de barrer aí nesa zona, pois non sei, iso teremos que logo mirar se realmente cumpre o seu cometido ou non. Non é problema do traballador da limpieza viaria, é problema de que están todas as follas dentro do que é o recinto do jardín. E iso ven o aire e móvil. E é imposible, ningún traballador pode limpiar eso ca cantidad de follas que hai aí acumuladas. Imposible que un traballador poda limpiar eso. Bueno, non Hai pode pasar por aí e están todos o que son a zona sardinada hasta arriba de follas. E iso non é problema da limpieza viaria. bueno, non sei, se caen no alto, non o sei, se caen no suelo, pois o que No. ten que facer, a limpieza viaria ten que limpiar. E se non, ten uns sopladores para limpiar e despois recoller e podemos colaborar, pero desde logo non nos pediron unha colaboración para colaborar ningún tema deses. E aparte, é dicir que para iso terán que reforzar o servicio, pero a limpieza viaria, o que é de barrer, é cuestión da concesión que lle fizemos á Diputación e que leva ese tema. Entón, desde logo, nos teremos que exixir que o faga, pero... O que é camiño limpiase todas as mañás. Porque eu veño todas as mañás, aparco o coche e está limpiando todas as mañás. Co aire, toda a folla acumulada volve a expandir. E mentre non se recolla a folla que está acumulada, vai ser imposible ter eso limpio. Ningún traballador, nin 10 traballadores. Porque acabado de limpiar, o aire volve a botar. Tomamos nota. Algún rogo máis? Preguntas? Eu creo que primeiro debíanos contestar vostedes as que fixemos no pleno anterior, que dixo que non la contestaría no seguinte pleno. Cual se requiere? Pues non me daba conta de que deixara ninguna sin contestar no pleno anterior. Se me dice cual é... Pois sí, podelle decir, por exemplo, o do arreglo da casa de Pinza. Eu preguntáballe cuántas propostas houbera, e a quen se lle deu, se foi a Mare Barata, se foi como se fixo. E eso... A ver. A ver, eu xa lle contestara que ten o expediente na Secretaría para poder verlo, pero, bueno, de todas formas, nos fizemos, volvo a explicar. Nos estuvemos no acta, precisamente porque hai cousas Foi, que o alcalde sinala que ten a súa disposición o expediente na Secretaría. Ou, se quere, contesto na próxima sesión. Eso foi unha acta. Entonces, contestolle esa pregunta. É dicir, nos adxudicamos esa obra por os procedimentos legalmente establecidos. Vale, está axudicada en virtud
do procedimento en virtud da cuantía económica que supón esa obra está legalmente establecido e así ten os informes de Secretaría e Intervención para... Pero vai-me contestar no siguiente pleno, entón. No, xa lle contesto ahora. Pero eu preguntáballe cuántas hubo. Xa está contestada. Alguna pregunta máis? Si, fixéralle outra pregunta das piscinas. Pregunto solicitando a aclaración sobre o funcionamento das piscinas. Sí. A ver, as piscinas foron contratadas e saliron a concurso público? Sí, no, eu referíame máis que nada despois a quen estuvo de socorrista e despois dicíalle por un inspector ao parecer que veu de sanidade por que cerrou a piscina, o vaso pequeno. A ver, a piscina saliu a concurso público. No, eu lle pregunto por Pero eso. espere, deixeme contestar. A piscina saliu a concurso público para a súa xestión como sale todos os anos. Nesta vez colleu outra empresa. Esa empresa é que levaba o tema de socorristas. A única diferencia que houbo nese concurso, como noutros anos, é que o Concello tiña que aportar un socorrista porque tiña unha subvención. Esa subvención non pudemos efectivizala porque non houve ningunha persona que quixera actuar de socorrista, non había personas que cumpliran os requisitos. Aquí en Viana tuvemos que te busca, non houve ni unha sola que tal, co cual o Concello non puido contratar socorrista. Entonces o acordo que chegamos foi falar con ele e dicirlle que asumira ele todo o tema dos socorristas. E asumiu, entonces os horarios nós non lle controlamos a ver se tiña os horarios ou tal, se tiña os socorristas todas as horas ou non os tiña, porque era unha concesión que tiña a xestión esa empresa. Polo tanto, non sei dicirlle se tuvo a todas as horas nin a cuántas horas estuvo, porque non o sabemos exactamente todas as horas está. Houve unha inspección de sanidade, sí que houve, é verdad, en esa inspección de sanidade, curiosamente, nunca exigiron nese momento, hasta este ano, que houbera 2 socorristas á vez. É dicir, eu levo de alcalde aquí 4 anos e nunca a sanidade exigiu que houbera 2 socorristas á vez. E cando veo os inspectores de sanidade, pois exigiu nese momento que houbera 2 socorristas á vez, non había nada máis que un. Entonces dixo que había que pechar naquele momento pois a piscina pequena. Entón foi o único problema que houve. Non houve outro problema de ningún tipo, pero, bueno, curiosamente non sabemos moi ben a que motivo se debeu ese cambio. El exigiu de que nese momento tiña que haber 2 socorristas. Había un, como houve sempre, un solo socorrista, á vez. Sempre houve socorrista, pero nunca 2 á vez. E iso foi o motivo polo que houve esa inspección. Nese momento, polo que decretou naquele momento que se pechara a piscina pequena dos nenos, que solucionouse rapidamente, xa ao día seguinte xa estaba aberta. Alguna pregunta máis? Sí, despois foi dentro do debate, pero nos preguntámoslle tamén o traballador Bernardino, os 4 anos que nos dixera, os 4 anos o sueldo dele. Eso está no expediente, calquer momento pode mirar. Eu non sei, eu aquí non contesto o que cobra ningún traballador. Bueno, é ben público. Pero, bueno, usted ten aí, pode mirar as súas nóminas, miralas, pero eu penso que non é de dicir o que cobra, porque entonces... É público, pero pode miralo e dicilo públicamente se quere, pero eu non vou dicir o salario de ningún traballador aquí diante de todos, porque, bueno, eu penso que iso é unha cuestión que non sei se teria que incluso asegurarme exactamente se ese salario é público e se pode dicir aquí diante de todos ou non. Pero, bueno, de todas formas, o que cobra legalmente ten unha nómina. Entón pode ver. Bueno, pero é que eu fixera outra pregunta outra vez. Miraronse un pouco e dixeronme que eran 1.000 euros máis ou menos o ano. Entón, eu simplemente quería saber. Vale, entonces podo ir a velo e así comprobo, non? Sí. Vale. Alguna pregunta máis? Sí. No, estas eran contestacións. Agora, preguntas... Nos temos varias. En primeiro, vainos a contestar as mocións que presentamos no pleno pasado. Como contestar as mocións? Habíamoslo referido para que nos contestara unha serie de cuestións nas mocións que presentamos. Aprobámosla todos. A que cuestións se refiere? Pois que eu recorde, espera que eu vou decir.
apertura de expediente informativo del accidente del vehículo municipal. Aprobámosla todos, vale? Recórdolle que esa capacidade é do alcalde. Entonces, xa está contestado. Presentación dun inventario de herramientas e maquinaria del Concello. Vale. Alguma máis? Sí, presentación dun estado de contas desde Iso teno, xa lle expliquei o pleno pasado que pode ir buscalas. De feito, aprobamos o estado de contas, o pleno pasado aprobou o estado de contas que había aquí un tocho. Xa fun, Bueno, pois mire, que lle quere, que lle trague ou que lle lea todas as facturas unha por unha aquí, diante. Pois eu non sei, se ten un tocho ali, pode lelas e pode buscalas que queira e pedila por escrito, coller fotocopias, sempre e cando se podan, está a súa disposición, pode ir as veces que queira. Iso é a súa labor como concelleiro, de facer e de ir traballar e de ir moverse a ir ao concello, como estamos os outros tamén. Iso é unha labor de un dereito que ten. Vale. Quería preguntar a ver se fizo algo para a ampliación do horario de aparcamiento. Se miraron algo para... Non, eso, desde logo, xa o expliquei outro día, se ustedes queren presentar unha... están no seu dereito de presentar o que consideran. Nós non estamos de acordo con esa modificación. Presenten o que consideren, unha ordenanza nova, o que consideren. Podemos apostillar algo sobre o decreto que aprobou o apartado terceiro do decreto que aprobou para arreglar a carretera, para bachear a carretera. Podemos apostillar. Usted faga unha pregunta que considere. Vale. Eu teño aquí varias cousas que vou intentar desarrollar. Non, faga preguntas. Que estamos nos robos e preguntas. Usted faga unhas preguntas que considere a terceira do Non goberno. debo a palabra, non debo a palabra. Pediulle usted a Endesa que reparara a carretera e deulle un plazo para facelo? Sí, ¿Dónde está ese papel? está no decreto. 5 días lle demos de plazo para que alegara o que considera e que o fixera. E antes deso, comunicámoslle tamén de palabra antes de mandar o decreto. E como non fixeron caso, omiso, pois decidimos pagalo de fondos municipales. ¿Endesa recibiu realmente ese documento? Hombre, non o vei no decreto. Miraron o expediente. Non, o expediente non o miraron. Se o miraran, vían aquí se o miraran o expediente e o pediran, e fixeran a súa labor, que ás veces póense a falar aquí e non van mirar os papeles, aquí está de conforme recibiu o acuso de recibo. Vale, que eso quería ver. Bueno, pois ustedes van a mirar os papeles e fagan o seu labor e non veñan aquí levantando cousas porque non parece que lles costa moito traballo vir ao concello e mirar os papeles. Hai que traballar algo, non é solamente estar de concelleiro, non é solamente vir aquí ao pleno a levantar a mão ou baixala. público. Diga. Usted cree que... Queremos que vexo público. Eu xa lle digo, xa o dixen antes, xa expliquei que se lle comunicara a Endesa que por vía legal se lle deu un plazo para alegar. Algúna pregunta máis? Por que se lle No, mandou... espera un momento, que está en uso da palabra o seu compañero. Por orden. Por que para garantizar ou para facer esta resolución de alcaldía usted aplica a lei do suelo e o artículo 135 da lei do suelo, a lei do suelo e o artículo 135 cuando o artículo 135 únicamente fala de conservación e mantenimiento de edificios, non fala nada de camiños nin de carreteras? A ver, eu non explico os artículos, eso fízolo o secretario. Bueno, pois eso será unha cuestión de que habrá que discutir xurídicamente. Tamén non podo discutir xurídicamente pois a empresa. Aquí hai o informe de Secretaría de Intervención do deber, hai unha providencia por parte da alcaldía, como todo o procedimento legal, cando se requiere calquera cousa, hai unha providencia no que o alcalde pois, lle pide ao secretario que me informe de determinadas cousas. Neste caso, sobre a falta de conservación e mantemento desta estrada. Esta providencia é do 28 de outubro. É dicir, despois o secretario interventor fizo un informe xurídico explicando todo o que considerou desde o punto de vista xurídico e, a parte dese informe, pois tamén hai un informe da Policía Local
hai informes de técnicos dunha empresa e despois tamén de intervención de que hai fondos municipales para poder sufragar. En base a todo eso fíxose unha resolución, un decreto da alcaldía, e isto notificouselle a Endesa. Entonces Endesa non contestou a este requirimento, nin alegou absolutamente nada. Entón, subsidiariamente, o Concello, para evitar a problemática que sabemos todos que ten os usuarios todos desa vía, pois procedemos a contratar. Entón, ese bacheo está contratado, non se fizo por culpa das inclemencias meteorolóxicas, senón xa houbera estado feito a día de hoxe. En inverno non se pode facer, señor. Bueno, eso non o sei. Desde logo os técnicos dicen que no caso de o bacheo en frío, con 2-3 días que veñan secos, que se pode facer. O bacheo, non estamos falando da mañar unha estrada de punta a punto, nin de facela toda, nin deixala perfecta. Estamos falando de tapar os baches, solamente de bacheo. De feito, ojalá se pudera mañar toda a carretera con 40.000 euros. Ojalá. Pero non vai ser que 40.000 euros dian para mañar a carretera toda deixala impecable, eso xa o sabemos. Pero, bueno, se poden pasar sin pasar polos baches, pois algo é algo, ben tanto que non se soluciona o tema concreto que é o convenio e se adxudica, porque lóxicamente ese convenio, desde que se asine, se faga o proxecto, se saque a concurso a obra e se faga todo o proceso e despois lle dé o plazo á empresa para facelo, eu calculo que como mínimo, por moito que se apure, que se vai facer como moito para abril ou maio, dai para arriba. Dai para arriba. Entón, claro, no inverno vai ter que pasarse pois como está. Entón, se podemos bachalo, pois para que se poda ser un pouco mellor, por eso foi a idea. E a idea de que se retrasou o tema. Algúnha cousa máis? Sí, usted non sabe que cando se fai unha obra en vía de urgencia en un predio ajeno por ejecución subsidiaria, como este caso, ten que pasar os costes ao seu propietario, non ten que pagar o ayuntamiento. Entonces, vai usted a pasar esa factura en Endesa? A ver, isto está informado por Secretaría de Intervención. Eu sei unha cuestión que se é ilegal, pois denuncie. Desde logo, os informes favorables están aquí, de Secretaría de Intervención. Entón, eu non vou discutir se é legal ou non é legal, porque eu non o sei. Eu non son un experto xurídico, eu nin estou aquí por ser experto xurista. E para iso está o secretario interventor do Concello, que é o que dice se é legal ou non é legal as cousas. E ele dixo que explicou e puxo por escrito que a súa firma, pois todo isto, que era unha vía legal. Entón, pois non vou discutir ese tema. Firmou usted algún convenio con Endesa que lle permita actuar nesa carretera? Ben por vía convenio ou ben por vía subsidiaria? Eu non lle vou... A lei dice que o ten que firmar. Vale. Eu non lle vou discutir legalmente, nin vou entrar nese debate. Algúna pregunta máis? Eu teño unha pregunta. Realmente, pregunto ao secretario, se é o que nos ten que asesorar legalmente, señor secretario, señorita secretaria, legalmente ustedes están informados de que se fai ese bacheo, despois non entorpecerá o convenio de arranxo da carretera? A ver, isto é unha cuestión de índole política, como a todo, entonces, despois de falar... Usted, señor alcalde, No, pero vamos a ver, o que dirijo o pleno son eu. O que dirijo o pleno son eu. Entón, o que non lle podes preguntar por cuestións de índole política ao secretario interventor. É dicir, isto é unha decisión política que tomou este alcalde de tomar a decisión de falar... Entonces, o arranxo da carretera, que é unha decisión política, para usted crecer políticamente ou é legalmente para arreglar o bien dos veciños de Viana? Vale, como queira. Se quere falar, usted sola fale, que non lle quito de falar, Non podo falar, entón? Sí, pode falar o que queira. Siga. Pregunto se o arranxo da carretera, se se pode facer hoxe, tamén se pudo haber feito vai 4 anos. Da mesma maneira. Entonces, por que os veciños de Viana, incluída eu como veciña, tuven que andar por unha carretera chea de baches, cando realmente eses 43.000 euros que eu creo que vai 4 anos tamén nos había no Concello, e usted estaba
nas mesmas condicións de ser alcalde, ainda mellor, porque tiña 4 ou 5 concejales, en vez de haber 3, tamén podía haber feito ese decreto hai 4 anos, porque esperou a facelo agora. Algo máis? Parecelle mal porque se faga? No, todo o contrario. Eu estou a favor de facer o bacheo, pero estou a favor de facelo, pero eu creo que ese bacheo se está facendo a destempo e o bacheo da carretera se está utilizando políticamente, tanto polo grupo que está ahora mesmo no BNG, como tamén polo grupo do Partido Popular, que tamén a Diputación pudo haber arreglado a carretera e non me fixo arreglar. Alguna pregunta máis? Alguna pregunta? Si a rígola que hai ali na entrada da calle Tural vai a quedar así ou se vai a reformar de alguma maneira? O que? A rígola. Aquí? A rígola é o canal que cruza a Rúa do Toural, que pasa por diante dos chalés do Lixardo. Usted estuvo ali sacándose fotos. Sí. Ya sei que non fizo usted a carretera, pero bueno, ali, vamos a ver, ven un coche con velocidade, con de velocidade e pega por baixos ali. Eso vai a quedar así, ou vais a señalizar, ou vais a pintar, ou... A ver, eso, nese caso, que é unha obra da Xunta, porque ese tramo é de titularidade da Xunta de Galicia, de infraestructuras, por fin arreglaron. Entón, o proxecto que fixeron eles, fixeron así. Entonces falta pintar, que en principio, según a última comunicación que tuven con eles, xa iban pintalo hai 15 días, pero como veo un mal tempo, pois en principio querían pintar o martes que ven, igual que pintar a travesía, dixeron que de paso que iban pintar a travesía. Xa digo, é a última comunicación que tuven con infraestructuras, e dixeron que non iban variar nada, o que se vai a señalizar, pero que eles que non iban variar nada ese rígula que me acaba de comentar. Pero o peligroso é que quede así, aunque se pinte... Bueno, haberá que poñer unha señal vertical, algunha señalización vertical, pero bueno, eles puñeronlo e non quixeron cambiar nada. Non xa, eu de feito falei con eles co xefe de infraestructuras, co de AXI, falei co ingeniero, pero dixeron que non se iba a variar, que tiña que quedar así. Entón, e deles, pois, bueno, que quer que lle diga? Non, bueno, a ver, eles actuaron no que non é no casco urbano, iso é propiedade, é competencia da Xunta, se non fora competencia non iban a facer de infraestructuras, e fixeron así, cando os soupemos que iban facelo así, pois eu chamei e protestamos. De feito, pois falei co responsable de AXI, a Axencia de Infraestructuras de Ourense, falei co ingeniero, expliqueilles, pero bueno, que non digo que non houbera un pouquiño, pero que era demasiado pronunciado, dixeron, non, que non é, que iso pasando a 40, que é unha vía de 40, non hai problema de ningún tipo, e tal, está estudiado, e dice, moitas veces estánse pedindo, incluso peraltes, ou estánse pedindo bandas rugosas para que non collen velocidade os vehículos, dixo ya ali, con pasando a 40, eso está adaptado a esa velocidade, non hai problema ningún, incluso a 50. Dixo, home, a 50 por aí anda. A cousa que non é tan fácil. E dixo que non, que estaba adaptado á legislación, e dixo que non iban variar. Entón, é o que fixeron. O único que dixeron é que se iba a pintar, eso sí. Entonces, despois, non sei, hai ali unha señalización vertical, pois igual tamén hai que pedir, non sei como se pon unha señalización vertical ou non, senón habrá que poñela. De feito, xa hai unha señal ali vertical de 30, pois habrá que poñer outra máis de 30. Pero 30 pasas, ya 40 tamén, ya 50 tamén, máis non. Máis sí que igual é peligroso. Algúna pregunta máis? Eu teño outra, unha personal. Vamos a ver, fai 6 meses xa solicitei Quintela ao Pando que se puxera unha farola, porque houve necesidade de quitar a farola que había, a farola existente, nunha obra que estamos preparando a fachada. Entonces, entre o pedamio do pueblo e eu solicitámoslo hai 6 meses e non se colocou. Está preparada, pero non houve tempo de poñela. Está preparada desde a primeira semana. Está preparada, non houve tempo de poñela. Desde a primeira semana está preparada.
Algunha máis? Podo apostillar unha cousa, é dicir, usted na carretera de Dorso puxo 5 farolas rapidamente, sin ningún problema. Verdad que sí? Eso non é casco urbano. En Malpas está. Así, se o fixéramos non será unha casicada, señor alcalde. Algunha cousa máis? Se para ten algunha usted tamén na súa propiedade, Seguramente, eu na miña propiedade non. ou na propiedade comunitaria, enganchada á luz pública. Pois eu non, se pode quitala cando queira. Bueno, pois xa está dito, Vale? Fala de cacicadas. Pero non a puxen. Non digo que a puñera usted, digo que está enganchada á luz pública. Pois vou a terminar rematando a cousa. Terminou as 5 farolas na porta da finca desta señora. Sí, falta a sexta, Verdad que sí? No poste falta unha. Vale, Vale, pois por eso unha cacicadas. pues vale, moi bien. Nos puñemos nunha vía pública que é de todos, que pasa todo o mundo por ali, nesa vía pública. E pidíronla moita xente que pasa por esa vía É pública. unha carretera. É unha vía pública. Non. E pidíronla moita xente, puñemos 4 ou 5 farolas como se põe noutros É sitios. unha carretera. Claro que é unha carretera, e a carretera non é unha vía pública. Non é pública. Non, que é privada, non. É pública, pero no último poste de todo faría falta unha e non se puxo. Por puñer faz falta en moitos Por unha sitios. farola, no, pero Tamén se puñeron ali por baixo que van hasta a nave de onde están as pieles, por ali tamén se puñeron. E nadie discute que se puñera. Pero se non había, e pos Acabarla o que temos que acabar en Quintela de Adros. Porque non sei. Acaba vía. A vía acaba en San Martiño, E non o deixa a medias. Falando de farolas, entonces, sabe usted todos os núcleos rurales como está o alumbrado público? ¿Existe alumbrado público en todos los núcleos rurales? No. Alumbrado público que esté de acuerdo con a normativa vigente? Ou ainda hai algúns alumbrados públicos con 2 cables do ano 60? Ou non vai polos pueblos? Ahora que fala do alumbrado público, voulle comentar a todo o mundo que temos 2 proxectos aprobados do IDAE de 230.000 euros para modificar alumbrados públicos, aforro enerxético, no que nos subvencionan o 80%. Están aprobados desde hai aproximadamente 15 días, entre 15 días e un mes. No que supoñerá cambiar do orden de 300 ou 400 farolas ou máis, non me acordo exactamente o número porque non teño aquí as memorias, incluída todas as de Viana, da travesía, todo o que é de Viana, quitado o casco do Cabo da Vila, para poñer alumbrado de baixo consumo LED, máis os núcleos que máis consumían dentro dos cánones que permitía os proxectos, que tiñan que ter que había que considerar un aforro enerxético mínimo. Entón, vanse cambiar neses pueblos que tiñan ese aforro enerxético, que se podía facer ese aforro enerxético, entonces aí cambiaránse tamén todos os puntos de luz, poñeránse puntos de luz de baixo consumo, lámparas LED. Entón, iso é o que estamos facendo, é un dos nosas cuestións tamén. Non facemos todo en 2 días, pero vamos facendo cousas. Sí. Non lle estou preguntando eso. Eu non lle estou preguntando que me este vendendo que ten un proxecto ni nada. Eu preguntei, usted ten alumbrado público legal en todos os pueblos, acorde ca normativa vigente, que non existan nin os 2 cables sin forrar e todo eso? Sí ou non? Non hai máis respostas. Que a mí o que me contou non me interesa. Non interesa, vale. Moi ben. Alguna pregunta máis? Sí, Alguna pregunta máis? eu teño outra pregunta. Parece ser que saliu a resolución da Fundación Cipri Gómez. Quería saber se o Ayuntamiento apelou esa resolución. Sí. Alguna máis? Vale. Andrés? Sí, era a mesma pregunta. Foi dentro da fecha prevista, que lle daban 15 días. Lógicamente. Vale. Ahora vou tamén coa resolución da alcaldía. Lógicamente, supoño que nos temos a autorización ao abogado e ao procurador, e supoño que farían no momento que marca a norma, que marca a lei, logo.
Pero tan preocupante eso que non se poida estar ali dúas persoas, como lle dixe da outra vez, que será un prendemento, será que se quede na zona. Alguna pregunta máis? Sí. Vamos a ver, sobre o decreto da carretera, eu queria lle fazer unha, porque usted dixo que era de urxencia. Aquí pon emerxencia. Bueno, non sei. Sabe que é distinto emerxencia a urxencia. Aquí, según eu teño aquí, pon dar conta a resolución da alcaldía, número tal, sobre actuacións de emergencia na estrada de Santo Agustín. Execución de obras de conservación e mantemento urxente por razóns de mantemento urxente. Según o pon aquí, pon emerxencia, no que nos manda a nós. Bueno, no título, pois non sei. É o que poña a resolución, pois, execución de obras de conservación e mantemento urxente por razóns de emerxencia e seguridade viaria na estrada de Santo Agustín. Eso é o que dice o título. Vale. Emerxencia, sábese, se cae un puente, ou cae un árbol, ou cae unha cousa, que eso si ten. Se, por exemplo, se de urxencia, pois penso que ten que firmarse un convenio, non se pode facer así. E agora, tamén lle quería preguntar a señorita secretaria se este procedimento é legal tramitado por emerxencia. A ver, o procedimento levou o secretario... Pode preguntar? No, vamos a ver, o pleno levo. Sí, mira, os levo... O pleno levo. Sabemos que o levo, pero cando estaba outro secretario falaba... Vamos a ver, o secretario... Este tema levou o secretario entero. Hasta lle daban o podo para que falara. Xa está. Entonces non hai nada que preguntarlle a secretaria, e xa está. Xa se acabou. Se quere facer unha pregunta, pregúnteme a mí, que son o responsable político. É legal? Sí. Entonces non ten ningún convenio firmado. Está falando o señor portavoz do partido. Ten algún convenio firmado? Temos aquí o que está é unha resolución, está a disposición de todos e din conta neste pleno. É unha resolución que ben clariña está. E volvo a lela, se quere. Execución de obras de conservación e mantemento urxente por razóns de emerxencia e seguridade viaria na estrada de Santo Agustín. Vou ler anteira porque así xa queda máis claro. Resolución da alcaldía. Visto o expediente de tramitación en relación á falla de mantemento da estrada de Santo Agustín e ao deber de conservación por parte da empresa titular da mesma, Endesa S.A., visto o informe de Secretaría de Intervención no que sinala as seguintes conclusións. Primeira, a vista da regulamentación expresada no artigo 135 da Lei do Solo de Galicia, da sección terceira, artigo 544 e concordantes do Código Civil, parece legalmente razoable que o Concello de Viana do Bolo asuma un deber de conservación e mantemento proporcional ao uso público da vía que se fai no Concello. Segunda, debería realizarse unha memoria e un orzamento limitado a unha intervención de parcheo e mantemento ordinario para evitar posibles accidentes e situacións graves na seguridade viaria, mesmo dada a circunstancia de tránsito de especial risco como son os do transporte escolar. Terceira, procedería a notificar a empresa titular da estrada, Endesa S.A., dando conta da perigosidade do estado da vía, do deber de conservación compartida da decisión municipal de proceder a unha intervención por parte do Concello de Viana do Bolo por razóns de emerxencia con anterioridade á época invernal, coa memoria e orzamento da intervención concedendo un trámite de audiencia. Cuarto, unha vez cuantificada a memoria e o orzamento de mantemento a realizar por razóns de emerxencia e seguridade viarias, deberase transmitir o correspondente expediente de gasto e contratación de acordo con normativa de aplicación. En principio, tendo disponibilidade orzamentaria, compete a alcaldía a súa aprobación. Visto o informe da Policía Local, no que se alerta do peligro para a seguridade viaria, especialmente na época de inverno polas dificultades que ocasionan a choiva, a neve e as néboas na zona. Visto o importante uso público da vía, especialmente tamén do uso de transporte colectivo de viaxeiros e do transporte escolar, así como do intenso tráfico que soporta por mor de acceso a diferentes povos e especialmente tamén ao centro minero de Penouta. Visto o orzamento de reparación con aglomerado en frío e selado das fochancas con emulsión por importe de 36.000 euros máis IVA. Resolvo, primeiro, ao beiro do disposto no artigo 135 da Lei do Solo de Galicia e da sección terceira do artigo 544 e concordantes do Código Civil, asumir un deber de conservación e mantemento da estrada de Santo Agustín proporcional ao uso público da vía que se lle fai no Concello de Viana do Bolo. Segundo,
ao beiro do disposto no artigo 120 da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público, visto o orzamento presentado pola empresa Explotacións Medioambientais SLU por importe de 36.000 euros máis IVE para reparación con aglomerado en fío e selado con emulsión das fochancas do vial Viana San Agustín. Vista a carencia de medios propios municipais para abordar esta intervención e justificada a urxente necesidade de intervención de emerxencia por mor da seguridade viaria dos numerosos usuarios da vía, adxudicar a empresa Explotacións Medioambientais SLU a execución das referidas obras de emerxencia, con cargo a partida 453.619 de vías públicas, por importe de 43.560 euros IVA incluído. Terceiro, notificar a presente resolución á empresa titular da estrada Endesa S.A., concedéndolle un prazo de audiencia de 5 días naturais contados a partir do seguinte ao da notificación da presente resolución. Cuarto, notificar á empresa Explotacións Medioambientales SLU a adxudicación das obras de reparación da estrada de Viana do San Agustín con carácter de emerxencia polo importe de orzamento presentado 36.000 euros máis IBI. Iso é a resolución da que me fago cargo. Da que me fago cargo. Vale, de emerxencia. A secretaria está para asesorarnos, verdad? A todos, non só ao alcalde, a todos os concelleiros. Pregunten o que queiran fora do pleno. Cando o pleno podemos ir arriba, vale, pois eu esta é a pregunta que llevou. Vaya, despois pregúntelle no... Se non é hoxe o día... Espera, tranquila, hai para todo. Sí, claro que hai. Hai tempo para todo. Creo que se está cometendo unha cousa ilegal, porque o secretario é asesor de todos, e se eu lle non está no uso da palabra. Non está usted no uso da palabra. Está Andrés. Vale, xa che pasou o turno de preguntas, tu veches que quixeche, pasou o turno. Podeche fazer que quixeche. Quen valorou o bachado da carretera? Unha empresa. A empresa que o fai? Sí, un técnico da empresa. Explotacións medioambientais. Eu queria dicir, non estaremos pondo igual en perigo a firma do acordo con Endesa e coa Diputación? Non. Non. Non, eu falei ca empresa personalmente e non puñeron ningún pega. De feito non alegaron absolutamente nada. De feito eu digolle que sobre o día 16 ou unha cousa así van a chamar para firmar o convenio. Usted vai a ir. Hombre, se me chama, sí. Hasta ahora non me chama. E despois de decir todo eso, supoño que terei que firmar en nombre do Concello. Sí, claro. Vamos a duda. Non, nada. Eu que si digo é que estamos falando tanto da carretera que a xente está farta tanto de nós como de todos xa. Que xa é cansino. É cansino. Entonces, xa non lle fago máis pregunta, nin lle quero decir nada máis, que vamos a arreglar, que todos queremos arreglala, e é o que temos que faer. Entonces firmo o convenio, se fai o favor, que xa lle digo que van a chamar no mes que ven. Vale, moi ben. Eu non teño máis preguntas. Alguna pregunta? É respecto á noticia que se publicou na región o día 25 deste mes sobre a posibilidade de dotar con wifi a todos os núcleos rurais en Viana do Bolo, un dos concellos que podían beneficiarse. Vostede está disposto a aportar o que lle corresponde? A ver, eso... Ten que dar resposta antes do 15 de diciembre. A ver, ese tema temos que decidirlo no GDR, que iso hai unha proposta dunha empresa que veu explicar a última reunión que tuvemos no Grupo de Desenvolvemento Rural da directiva. Tuvo ali unha empresa no que explicou a posibilidade de poñer non gratis internet a través desa empresa que poñería, que habería mellor conexión. Entón, esa é unha decisión que non a toma o Concello de Viana, esa é unha decisión que tomamos entre todos, decidimos valorar entre todos e temos que tomar, porque ese é un proxecto que sería para todos os concellos que conforman o Grupo de Desenvolvemento Rural na Bea Vivei, que somos do orden de 10. 10 concellos. Entón, serían 200 e pico mil euros, non me acordo. 250.000, 80% vende a comunidade. Entón, o 80% sería do grupo, dos fondos do grupo, e despois o outro 20% iría que, de feito, non valoramos como sería a aportación. En principio, o que se valorou que sería unha valoración dividida a partes iguales entre todos os concellos, aunque, bueno, había algúns máis pequenos que poñían as súas pegas, lóxicamente, que querían pagar menos. Pero, bueno, de todas formas, sería repartir aproximadamente
50.000 euros, por dicir unha cifra redonda, que non sei, non fixen as cuentas, entre 10 concellos, o que teríamos que aportar. O problema de todo isto é que, bueno, non é problema, o tema é que, claro, eses fondos detraense de outros, dos fondos que podría haber para outros proxectos do Grupo de Desenvolvemento Rural. Non é que sean a maiores, é dicir, se se gastan aí, eses fondos sácanse de outra partida, entonces quedan nesa partida menos fondos. Entonces había algún concello que era reacio a gastar os cuartos que se podrían repartir para outras cousas, para outros proxectos, nese. Entón, ao final ainda non se tomou a decisión, pero bueno, de todas formas é unha decisión que hai que tomar consensuada entre todos, non vale tomala, non vamos tomala nós, desde logo a idea parece-nos boa. Hai que se pode quedar ao marxe, non ten por que... Que? Dos 10 concellos, haberá algún que quedar ao marxe totalmente, pero non lle interesa, non quere. No, pero a ver, a decisión temos que tomala porque os cuartos salen do Grupo de Desenvolvemento Rural. Entonces, se non hai unha maioría de decisión para gastar os cuartos aí, non se poden gastar aí, hai que telos para outros proxectos. Entón, esa decisión, o único que se fizo foi escoitar a proposta da empresa e despois, bueno, nós desde logo, a priori parecenos ben, é unha proposta que en algúns casos aforraríase diñeiro, pero máis que aforrar diñeiro na conexión é que garantizan máis conexión. Entón, desde logo, aquí as conexións de internet non son as máis adecuadas en algunhas zonas. Entón, pois bueno, nós desde logo, se nos garantizan eso, estaríamos de acordo en apoiar ese proxecto. Pero bueno, ya se está estudiando. Quedan 15 días, un pouco máis. Bueno, iso é unha decisión que temos que tomar entre todos os concellos. Os 15 días, eso non é que sean... Podemos facelo para o ano que ven, ou podemos... Eso non está cerrado nunca, hasta que se acaben os fondos, quero dicir. Podo facerlle unha pregunta? Sí. Estamos terminando novembro e gustaríame saber cuánto se gastou nas festas de agosto. Pois... Se pode dicir aí a conselleira de... Este ano xa sabes como unha comisión, foi unha comisión fixo yo que estaba nos orzamentos que había nese capítulo 60.000 euros, máis ou menos. Mais ou menos? Máis ou menos, pode andar 1.000 arriba, 1.000 abaixo máis ben, quedamos por debaixo, pero ainda sobrou algo. Dos fondos municipales, Dos fondos municipais, claro, despois a comisión, pois si, fixo unha aportación. Dos fondos municipais. Qual era a aportación da comisión? A aportación da comisión pediron por todos os negocios e ahora mismo non teño aquí, pero bueno, temos mañá baixo. Vale, pero esos donativos en que se invertiron entonces? Pois esos donativos decidiuse entre a comisión en que se invertiron. Pois pagáronse, pois non me acordo ahora, pero podo xo decir mañá. Ou podo xo traer o pleno que ven. Exactamente, non me acordo neste momento exacto, pois algo se pagaría. Pois algún disco móvil, pois non sei. Esa de paso, canto se recaudou dos feirantes? Dos feirantes sobre 1.500 ou por aí, menos, 1.300 e pico. E eso invertirse en? Eso forma parte da comisión. Tamén de todos os cuartos, pois xa che digo que cando traiga as contas, que suelo traer todos os plenos, pero este non, sería xa che digo. De todas maneiras, hai a comisión a que ten, foi unha comisión, entón xa que ten que facer públicas as contas. Vale, pero a comisión terá que dar conta ao Concello. Lógicamente, non, a comisión, o Concello... Hai esa comisión, nós temos que responder do diñeiro municipal. Do diñeiro que recaudou esa comisión, recaudou a comisión e gastou había de, pero iso decidiu onde gastaba. Nós non temos que dar contas do que recaudou esa comisión. Había na partida, sí. Eso en tal caso hai que preguntarlle a esa comisión o que recaudou. Pero o diñeiro dos feirantes recaudou o Concello. Eso sí, ese podemos dar... Ese, pues por eso digo, eso tendrá que justificar algo de fondo. Sí, problema. Pues por próximo. No, eso a comisión, xa che dixo el diñeiro que recaudou a comisión, terá que dar contas a comisión. O Concello, do que había na partida das festas, foi o que se gastou, algo menos, ainda quedaron a lo de cuarto. Eso terás que decirle a comisión.
que faga a conta, A comisión non que dá faga públicas as contas. Os donativos dos veciños deberían decirse que se fixo con eles, por lo menos. Como con isto dase por rematado o pleno, non sei se hai alguna pregunta das persoas que están no público. Solamente quería comentar unha cousa. Hai unha acta notarial levantada por unha persona que pagou un notario do seu bolsillo, o cual me acaba de confirmar que se lle entregou unha copia desa acta notarial a usted da carretera de San Agustín e outra a Suso. E a miña pregunta é porque nese momento que se levantou unha acta notarial pagada por unha persona que non está empadronada allí, senón que vive fora, que se moveu a todos os hoteles, por que nese momento non se intentou arreglar a carretera? Co cual xente que reventou rodas, xente como a mí que cambiou palieres, e agora de repente levantamos un decreto cando levamos con este problema 8 ou 9 anos. A que nos está perjudicando? Os que vivimos, máis da mitad da xente do Concello de Viana que vivimos nesa carretera. A última vez que esa carretera se baixou foi por xente de Punxeiro e por xente de Rubiais que baixou hasta Luzaregos. O resto, importamos de 3 narices ao Concello toda esa xente por aí arriba. Se todos os que reventamos rodas ou reventamos palieres, como non fai moito, unha veciña de San Agustín reventou unha roda nun bache, denunciáramos, pois a mellor cambiaban as cousas. Eu pregunto por que nese momento que se levantou a acta notarial non se fizo algo. Nós fizémoslo agora, polo que xa expliquei cando se fizo, cando se debatiu este punto, bueno, nese momento non se fizo porque se estaban negociacións con outras cuestións, sobre todo con Endesa, estaba sin negociacións tamén ca Deputación, e, bueno, nese momento pensamos que esas negociacións non iban durar tanto tempo. Entón, pues, bueno, agora fizemos isto porque sabemos que, agora sí que sabemos que este inverno non se vai a mañá, porque non dá tempo. Entonces, pues, nos queremos deixalo un pouco para que se poda pasar, porque todo o mundo se está queixando. A ver, é que parece que non se amaña, cando non se amaña é porque non facemos nada, e cando facemos o problema tamén é que se fai. É dicir, ahora sabemos que este inverno que non se vai a executar o convenio, porque non dá tempo físico a facelo. Entonces, nos dixemos, bueno, pois vamos facer un bacheo que temos unha partida económica no Concello para vías e obras que tamén estaba incluída nos presupuestos para a Estrada de San Agustín 50.000 euros no seu momento. Entonces, pues vamos a executar aí, pues buscamos o secretario anterior, buscoulle, mandeille que mirar a ver se había unha vía legal para poder facelo, buscou, entonces, pues neste inverno, pues por lo menos facemos algo. Non sei se eso está mal, pero bueno, eu penso que é positivo. Por alusións, non por ningún motivo. Gracias por, efectivamente, ese informe notarial que entreguei yo personalmente aquí, cando era concelleiro. E é máis, o notario pediu o cerro da carretera nunha condición postal, vale? É certo que esa acta notarial existe. E máis, estou esperando recibila por correo electrónico que me van mandar. Non, se ten copia do Concello aquí, que llamo. Eu pregunto se un notario levanta unha acta notarial donde dice que esa carretera hai que cerrarla por as malas condicións, máis baixando nenos como baixan, con un conductor a día de hoxe que supera os 65 anos, o día que haxe un accidente nesa carretera por a puta mala suerte e se maten os rapaces ou morra cualquera por culpa dun bache, a quen lle botamos as culpas? A Endesa, ao Concello ou a nos, os usuarios, por non mobilizarnos? Porque a culpa é nosa, porque se nos mobilizáramos isto estaba solucionado, pero todos miramos por outro lado, tanto os da dereita como os da izquierda como os do centro. E non teño nada máis que decir. Eu presentei que esa acta notarial aquí, están as actas, non me acordo ahora mesmo o ano e o día, e esa acta, efectivamente, pidió ao notario o cerro da carretera porque non é viable. O que non entendo é porque non se lle pasou comunicación a tráfico ou a quen fose e a cerrar a carretera. Se habrá como de se houbera resucitar. Pero, bueno, por eleccións, a dar fe de que esa acta notarial, firmada por un notario de Verín, eu entreguei en copia, se me falta, e la teño en casa. Por o notario Ramiro Muñoz Núñez. Correcto. Esa acta, xa vin, e a Endesa, pois ten multitud, bueno, multitud non sei, pero moitas notificacións da DXT, ou de tráfico ou da Guardia Civil, moi chamemos.
pola esta carretera, pola estrada de San Agustín, e polo estado no que está. Por posei. Entón, algunha pregunta máis? Sí? Eu só quería dicir que perdiste o juicio contra a Fundación Cipri Gómez e que ahora acabas de dicir que vas a apelar e eu pregúntome para que. En plan, outro ano máis perdido e que máis gastos para o Concello. E a sentencia é demolidora. A sentencia é o Concello queda polo suelo. Non hai direito, tío. Como se tira con pólvora ajena, tío? Ojalá nunca os teus fillos se fagan o que nos estás facendo tú a nos. Ojalá dicindo que estou pensando de xente nova, pois eu pregunto que moi doxo non hai sitio. Algunha pregunta máis? Sí, eu quería facer unha pregunta. No anterior pleno, usted dixe que aquí ahora mesmo que se encontraban dous exalcaldes, máis usted, claro, e que ningún, que había un que era socialista e que ningún dos alcaldes asfaltara a carretera de San Agustín. Non sei se o dixo porque lle saliu así ou por que o dixo, pero eu sí que asfaltei a carretera de San Agustín. Non só a de San Agustín, tamén a da Riba, a de Rubiais, pasando por Cepedelo hasta abaixo, hasta a presa de Vías. Eu sí que asfaltei a carretera. E sabe como asfaltei? Non se pode falar se non se sabe. Asfalteira que naquele entonces había unhas brigadas da Diputación e deixaban as brigadas, solicitábalas, se as concedía, a brigada viña da maquinaria e o personal e o Concello pagaba por os materiales. Pero eu sí que asfaltei na carretera. Entonces, eu lle pediría que se informara. En Pixeros hai unha persona que estaba de encargado. Chámase Daniel, vaya fale con ele. Unha vez que usted recopile datos, ao próximo pleno, pídelle que me admita as disculpas. Que me admita as disculpas como alcalde, se está de alcalde, como yo digo, para o próximo pleno non está de alcalde. Se usted non está de alcalde, xa non lle quero disculpas ninguna. Pero se está de alcalde, pídelle que me pida disculpas. Outra cousa máis. Como está o tema da carretera que sale da Nacional 120 hasta Porto? Polo término municipal de Viana do Bolo, que é no pueblo de Prado Remisquedo, cunha longitud de 7,5 km, podeme dicir como está o tema da carretera esa? Esa estrada da titularidade da Xunta de No, Galicia. eu estou preguntando que me conteste concretamente, non me veña con arrodeos. Como está a carretera? Usted é alcalde de onde é alcalde? É daqui, dali, de onde é alcalde? De Lugo, de onde é alcalde usted? Como está a carretera esa? Concréteme a pregunta. Como está a carretera? Algunha pregunta máis? Non. Eu digo-lle como está a carretera. Vai a vela. Pero vaya, por favor. Hombre, eu teño veciños en Porto, veciño familiar en Porto, pasa moitas veces por ali, señor Mustafa. Usted pregunte a ver como está a carretera. Home, vaya democracia que ten vostede, hombre. É o mellor alcalde que eu conocido en toda a miña vida. Democrático, ten razón sempre, perfecto, e o que está ao lado tamén é bastante bom. Gracias. Algunha pregunta máis? Sí. Dime. Digo, eu quería facer un ano pleno pasado e non se me deixou. Podo facer hoxe? Sí. Digo, no pleno do mes de julio, ao salir aí fora, había un miembro que iba nas listas do bloque e dirigiuse a min dunha maneira moi violenta, non? Pero máis, moi violenta, non? Como cabeza de lista do bloque, como alcalde, parece ben ou mal? Foi aquí dentro do salón? Aí na porta, aí. Pero dentro? Non, aí na porta, aí fora, non, aí fora, nas escaleras. Bueno, pois eso resolvan ustedes. O sea, estás a favor da violencia? No, eu non estou a favor de nada. Eso resolvan ustedes. Eu non estou a favor de nada. Resolvan ustedes. Eu son responsable, neste momento son responsable hasta certo punto do que pasa aquí dentro deste salón. Somos maiores de edad, casi. E quería facer un comentario polo da foto do rei e a bandera, non? Digo, os bildoetarras gustalle moito que hai mala bandera española e a foto do rei. Mas nada que tira eso. Vale. Sí? Se non hai máis, é que isto non é. Celebro que o pleno se posicionase
a favor de que o Hospital de Verín siga a parte de nacimentos ademais. Pero voto menos que desde o Concello de Viana, xa que todos os grupos están de acordo, non se organice un autobús ou algo para que os veciños de Viana podan demostrar en Verín o sábado ás 5 da tarde aparecer con unha pancarta Viana por hospital. Iso é o que voto de menos. Nada máis. Con respecto a eso, con respecto ao posible autobús ou tal, nos, cando tuvemos unha conversa con algunhas persoas da plataforma, dixémoslle que se querían o apoio desta corporación municipal, que mandaran un escrito, que é o que levaba ao pleno, nos términos que consideraran, incluído, pois, poñer un autobús para a xente, para que pudera a xente manifestarse en apoio do Hospital de Verín. De palabra, lo comuniquei, se querían traer unha proposta da resolución que leran ali, ou unha proposta que eu presentaba como alcalde para que se tomara unha decisión no pleno doxe, porque ademais coincide que é antes da manifestación, que é o día 30, que é o sábado, e non dixeron que non. Entonces, pois non trouxemos nin o BNG trouxo nada, nin eu como alcalde pois tampouco trouxe nada a este pleno, porque dixeron que non querían traer. Non sei se era o motivo desde o punto de vista de que non interviran os concellos, porque non conozco que outros concellos poñan autobuses tampouco. Si, Villariño pon Ríos tamén, SPU. Villariño pon o Partido Independentista, non pon o Villariño, eso por veciño. Non dá igual. Villariño. Non dá igual. Villariño. Non dá igual. Villariño. É moi distinto. Villariño e Ríos. Villariño e eu non sei os outros concellos. Eu sei que... Digo, xo quero saber. Vale, a ver, deixeme acabar. Eu aquí falei con responsables da plataforma, eu personalmente, e preguntou, e dixoselle eso, dixoselle que se querían o apoio, apoio. Eu non podo falar en nombre da corporación. Eu dixen, se quere como alcalde, presento unha proposta, e se quere apoiar tamén para con autobús ou con tal, unha cuestión deste tipo, eu prefiero que sea, ademais como había un pleno, que sea refrendada polo pleno. E levo ao pleno, e despois ao refrendo ao pleno, pois pagas un autobús ou que considere o pleno. E dixeron que non. Entonces, pois bueno, eu... A plataforma é independente. Eu estou falando da plataforma que organiza, non estou falando de ningún partido político, falando da plataforma. O que falei eu era con responsables da plataforma, non de ningún partido. A plataforma é igual, é dicir, as mulleres de Viana, os pais deses rapadas que poden nacer en Verín, non ten que ver que a plataforma, é dicir, Viana, como Viana, que se aprobou un pleno aquí, ademais agora xa está aprobado un pleno, non creo que nadie poña porque se paga un autobús con 100 euros ou 200 euros ir a Verín, hai que levarlo. A mí que me importa a plataforma está ben, e de feito estás anunciando na radio, e é verdad que non hai ningún concello que diga manifestación en Verín del concello tal, non, é verdad, pero Viana como Viana ten que defender os seus intereses, porque a vergoña xa foi onte, cando saliu o mapa dos que se tiñan que desplazar a Ourense, viña hasta Lubián, e Viana non viña, que é unha vergonza para o concello. E isto que hai que defender, é dicir, facernos sentir o sábado un autobús, se non o paga o ayuntamento, os 70 veciños que vayamos pagamos, tampouco hai ningún problema, pero o ayuntamento ten que liderar ese movimento para defender as mulleres de Viana e os homes, os pais. Eu xa non estou en edade de procrear, pero bueno, ainda depende, pero bueno, pero síntome dolido, é dicir, un autobús co cartel de diante de Viana, con independencia de plataformas, Viana por non o peche do Hospital de Verín. Porque este ritmo, as mulleres de Viana van a ter que dar a luz e o pai acompañalas a Madrid, se non o tempo. Non teño máis que decir. Eu quería fazer 3 preguntas, moi cortas. Sí. O primeiro é que eu estou pagando un vato, é normal, comprendo que é legal e é normal, para entrar ao meu garaje. Coincide que hai 3 vatos xuntos. É onde aparcan os camións. O meu vado está destrozado. E senón, quen me pode demostrar a súa compañeira é a señora Graciela. Esa é a primeira. A segunda, xa estou farto de barrer a cer dos excrementos dos perros. Ojo, que non teño nada contra os animales, que son un defensor total dos animales. Pero xa tanto excremento, xa me farto un pouquinho. Iso, tocando o tema de usted, señor alcalde. Ahora dirijo-me outra vez ao señor teniente. Díxome usted, cando quitaron as luces de Tabazón,
que por ali non pasaba nada. Seguimos estando na carretera sin luces. Vai a preguntarle usted a Manuel Domínguez Fariñas que por non haber luz, unha rama que caiu dun roble partiu a perna. Anda con dúas moletas. Non pasa nada. Pasou ese vecino solamente. E estaba ali a rama solamente para que ele caia. Eso ustedes non me dicen. Punto. Non tiene máis que dicir. Algunha pregunta máis? Outra cosa. Quería decir que Sí. quería facer unha apreciación con un detalle que comentou aquí o Grupo Socialista sobre as luces que van hasta a carretera de Grosso. Eu sei que parecía tamén a ustedes que despois de 40 anos había unhas luces hasta unha nave esta línea de Baba Teoriento hasta facer unha luz despois de 40 anos, pois me dirás tú sempre me parece unha cacicada. Hombre, válgame Dios. Eso. Non é nada máis. Eu quería facer unha recomendación, digo, está ben a tertulia esta, se a facemos, pero o crispar ten que ser por parte de todos. Non se pode que non... O que non haxe crispación temos que poñer todos da nosa parte para que non haxe crispación, non? Para que sea un intento aquí cordial, de boa vecindade. Vale. É unha recomendación. Sí, está ben isto, sobre todo porque non houve, verdad? Que os veciños puderan falar... Pero estamos falando do que está pasando ahora, non do que pasou libremente, cando morreu Franco. Pasa que hai que ter respeto, non? Que non que hai que preguntar vamos con facer respeto. unha tertulia, pero non teñen que só son os mismos os que crispan. Cando se viña aquí a todas eran alabanzas ao alcalde, era unha maravilla. Quen crispa? Bueno, da igual. Algunha cousa máis? A mí non me deixan de falar, pero desde o Grupo Socialista queríamos dar enhorabuena á secretaria. Estamos orgullosos de que unha muller sea secretaria do Concello de Viana e máis que se Vianes. Muy bien.